Durante 2 días, venres e sábado, aínda que este último será o día grande, Porto do Son vivirá esta vindeira fin de semana unha das súas festas máis singulares. Trátase da festa hortera, que co paso dos anos se está a converter en todo un referente, algo que mesmo está a coller por sorpresa a organización, debido ao interese que esperta, principalmente fora da nosa comunidade. Eu creo que é un pouquiño derivado do que ven sendo a pandemia, non? Que estuvemos 2 anos sin ningunha festa. Este ano sí que estamos notando un crecemento, pero brutal da festa, brutal. Todos os días temos que atender a medios, preguntas de cando é a festa, onde é a festa, como se vai organizar, xente que nos fala de outros sitios, de Asturias, de Castilla e León, para acercarse aquí. A verdade é que estamos notando un interés moi grande este ano. O venres a programación arrancará ás 9:30 da noite, co desfile hortera, que se desenvolverá no Camiño Novo, coa pasarela entre o Retranca e a Cantina da Lúa. Posteriormente terá lugar o concerto do grupo La Banda na Praza de España. Xa o sábado a festa vivirá o seu día grande cunha xornada cargada de actividades, cunha festa para os máis pequenos con hinchables, xogos e fotocol na praza próximo ao concello. Nese mesmo escenario terá lugar tamén unha feira de roupa e complementos, onde se poderán adquirir tamén vinilos. O forte do programa comezará pola tarde, a partir das 7, co tradicional desfile. Que arrancaremos ás 7 da tarde diante do Bahía e máis do Xarda. Ali teremos un DJ pinchando en vinilo, DJ Geno, que é un fenómeno en este tema. Acompañarános ca música, mentras que iniciamos a festa co tradicional chupinazo. E unha vez que arranca a festa, porque ese é o principio da festa, pois dedicarémonos a recorrer toda a vila, pois con distintas actividades, como facemos sempre, a carreira de tacóns, que é un total éxito, o fotocol no Taíta, que, ainda que este cerrado, tamén nos vai a prestar as instalacións para poder facelo como todos os anos, que é un clásico. Despois tamén inauguraremos unha rúa dedicada aos nosos homenaxeados deste ano, a Boniem. Despois de 20 anos de celebración, o Concello e a organización queren dar un pasiño máis, e este non é outro que iniciar os trámites para que a festa sexa declarada de interese turístico galego. A verdade é que sí que sorprende un pouco cunha festa que empezou cunha carallada e un grupo de amigos chegar a estes límites, e penso que poucas festas chegan a isto. Ora empezase a conocer moitos carnaval, entroidos do verán e tal, pero non poden competir ca festa hortera, evidentemente.